Un incendio de película que o devorou todo e provocou o desaloxamento de veciños. Empecé a escoitar unhas explosións e pensei, en principio, que estaban tirando fogos artificiais. Eran as tablas que tanto secas estaban que empezaron a reventar e era peligroso para todos. Desta casa con historia que acababa de ser mercada, Miña muller e eu acabamos de adquirila fai 10 días. pouco quedou en pé. Dúas plantas que ten arriba pois quedaron completamente calcinadas e colapsadas. Agora investiganse as causas do lume. Penso que non foi accidental. Eu creo que se foi algo provocado. Hai run, pero eu non son quen para comentar. Lume baixa sospeita. De seguido, no Hora Galega. Pois hai tan só 2 semanas, Antonio mercaba esa casa de xuvia en Narón, bueno, pois con toda a ilusión do mundo para reformala, costoulle 100.000 euros, pero agora xa vedes que da casa non queda absolutamente nada porque as lapas a devoraron por completo. Un incendio que el pensa que foi intencionado e que ademais foi tan voraz que ata ameazou tamén as casas que estaban ao lado, porque 10 veciños tiveron que ser desaloxados porque, dende logo, as lapas ameazaban, íanse cara aos edificios do lado e non sabían que podían pasar. Menos mal que non se lamentan danos persoais. A verdade é que impacta ver esas imaxes de como ardía a casa. Falamos dunha vivenda de case 100 anos, por dentro todo era madeira. Dinos, Antonio, que aínda que non meteran ningún moble, non había mobles dentro, pois obviamente sendo todo madeira con case 100 anos, ardeu así de contado. Facémonos unha pregunta, que pasou aí para que prendera este lume? Antonio, acabades de escoitalo, di directamente que foi intencionado. E o argumento que ten é de peso, esa vivenda non ten ningún tipo de suministración, tampouco ten corrente eléctrica, así que di el que foi un lume intencionado, algo que xa está investigando a Policía Nacional. Empecé a escoitar unhas explosións e pensei, en principio, que estaban tirando fogos artificiais, pero máis asomei a ventana e xa ve a salir lume, non? Toda a casa se ve que ardía como se fora unha película, a verdad, unha película. Un veciño de aquí que empezou na parte de atrás da terraza, e menos mal que ele estaba con unha mangueira, que avisou a muller, e foi refrescando un pouco. Pois cando chegamos, o aviso primeiro foi que saía fume dunha vivenda abandonada. Entón xa cando chegamos xa estaba roto pola parte traseira da vivenda, estaba completamente afectada. Antonio, ti és o dono desta vivenda, vai a susto, imagino. Sí, un susto grande. Miña muller e eu acabamos de adquirila fai 10 días. O que pasa é que esta casa ten unha historia para o pobo que era importante, cerca de 100 anos. Era unha casa, 93 anos ten esta casa. As explosións que facían, pensabas que estabas un ejercicio de pirotécnica, eran as tablas que tanto secas estaban que empezaran a reventar e era peligroso para todos. O risco que tiñamos principalmente eran as vivendas que estaban colindantes. As tarefas que fixemos de corte e propagación resultaron totalmente efectivas e gracias a esa labor pois evitouse por completo que ningunha delas resultaran afectadas. E vais a poder facer algún tipo de reforma aí ou non vai aguantar a estructura? Non o sei, eso terá que ser os técnicos. Caeron, o sea, eu entrei a mañá, abrinlles a porta e se vía que desde o local de abaixo se ve o ceo. O interior da vivenda quedou, as 2 plantas que ten arriba pois quedaron completamente calcinadas e colapsadas. Quedou o baixo pola estructura que ten de ferro, pois chegou a soportar as 2 plantas que colapsaron para baixo. É unha casa antigua, entón, pois nada, os forxados que eran de madeira, pois eso axudou negativamente á propagación do lume no interior. Falei co seguro, din parte, en principio mañá van a vir, pero bueno, non poden acceder a ela. Foi o que puido pasar? Non sei se sabe algo das causas, se se comenta algo por aquí por Narón do que puido ter pasado. Hai run, pero eu non son quen para comentar. Penso que non foi accidental. Eu creo que se foi algo provocado. Onte falaba, había moitísima xente aquí, falaba algunha señora que veu salir uns nenos con capuchas, outros que podía ser que entraron por detrás, outros por diante, non sei. Non podo decir nada porque non sei nada. A hipótese pois, é pola parte traseira, pola evolución do incendio, pero bueno, como xa dixen, eso xa é a Policía Nacional quen ten que marcar as hipótesis. Non sospeitades de ninguén? Non, eu non sospeito neste momento, o único que sei é que está queimada.